A feira do Viño de Chantada foi momento de encontro e de promoción dun sector fundamental como é o vitícola na nosa comarca. Cunha forte base económica e cultural, o do Viño é un mundo para gozar, pero non hai que perder de vista a moderación e o consumo de alcohol cada vez máis temperán entre a mocidade. Os riscos e o desconhecemento van da má moitas veces, e é fundamental a labor de información e prevención dende o ámbito educativo. O vindeiro Xoves, 22 de marzo, educadora da Unidade Asistencial de Drogodependencias de Monforte, impartirá unha charla no ELAMA das Quendar baixo o título Educación para a saúde: prevención e detección e hábitos nocivos dos nosos fillos relacionados co consumo de alcohol e drogas. O encontro está dirigido ás familias, pais e titores de rapaces en idade adolescente fundamentalmente, e a idea é traballar en conxunto dentro da comunidade educativa. A charla terá lugar o vindeiro xoves a xoito da tarde no Instituto Lama das Quendas.